got the moon and stars above. Underneath the velvet skies, love is all that matters. Won't you stay with me? Don't you ever leave? So don't you go and say goodbye. You can lay your world trying to read the signs to tell me which way I should go to find the answer. Time I know, let your love and let it let it grow, let it grow, let it blossom, let it. Señoras, señores, boas tardes, benvidos a esta 16ª Mostra Folclórica Internacional de Viveiro. 15 anos xa desde a primeira confrontación artístico-musical que se celebraba nesta plaza principal de Viveiro e é unha auténtica ledicia revivir ano tras ano datas como as de hoxe na que esta plaza bule con toda a súa forza posible, ateigada de xente, ateigada de público que ven a ver este senlleiro espectáculo que reflexa o arte, as tradicións e a cultura de todo o mundo. Saudamos no nome de Vaguas da Terra as autoridades locais, provinciais e autonómicas que nos acompañan e a todos vostedes, e empeza xa esta mostra que certamente empezou o día 1 con esta mostra de Música América 94, segueu con concertos en plazas e rúas desta cidade, con festivais de danza en Alfoz, no Barqueiro, en Cervo, en Moreda, en Vilalba, Quiroga, San Ciprián ou Reinante, que Antonte celebrou aquí a súa mostra folclórica infantil e juvenil e que hoxe celebra a súa mostra grande. Gracias de novo e gracias especiais no nome da organización a aqueles organismos que fan posible que esta mostra se celebre. Concello de Viveiro, Deputación Provincial, Consellería de Cultura, Secretaría Xeral de Turismo e Caixa Galicia, así como outros diversos organismos e entidades que colaboran para que isto sexa posible. Van a presenciar vostedes actuacións de grupos das Islas Cook, Rusia, Perú, Lituania, Venezuela, Calmiquia e Viveiro. E empezamos precisamente co organismo, coa agrupación que representa a entidade que organiza, con Vaguas da Terra de Viveiro, saudando xa os seus gaiteiros que van sair e do mesmo xeito que fai 2 anos se facía estrea de nova vestimenta concedida pola Diputación Provincial gracias á xestión do señor Veiga Candia, hoxe tamén os gaiteiros teñan nova vestimenta que o señor Veiga Candia conseguiu tamén do primeiro organismo provincial. Así pois, recibimos a Vaguas da Terra de Viveiro, organismo anfitrión, entidade que leva folclore por todo o mundo desde Viveiro e que ofrecenlles este un conto na fiada para empezar.
mostra polo grupo anfitrión Bágoas da Terra de Viveiro. Actuará en total en 4 ocasións no decurso desta mostra. Veñen a continuación o grupo de Oirati de Elista da República Calmiquia. A etnia calmiquia vive no este da rexión do Astracán e é un estado independiente dentro da CEI, Comunidade de Estados Independentes.
Son xoves estudiantes de diferentes universidades de Lima, xunto coa Escola de Folclore do Conservatorio de Música e das Escolas de Turismo. Perú, país de Centroamérica, do centro de América do Sur, na costa do Pacífico. Este grupo, que representa o país, chamado Amancay, ten 6 anos de antiguidade e é a cuarta xira que fai por Europa. Recentemente foi nomeado embaixador cultural polo Concello da cidade de Lima. Actúan baixo a dirección xeral do profesor Alonso Rivera Flores e a dirección musical de Rubén Concha. Mostran nas súas actuacións a mezcla do Perú antigo das razas africanas, orientais, autóctonas e europeas. É unha mestura do Perú tradicional e do Perú moderno. Van interpretar nesta primeira parte 2 danzas. En primeiro lugar, Carnaval de Canas e logo Danza de las Tijeras. Carnaval de Canas responde ás zonas altas do departamento do Cuzco.
actuación do grupo folclórico Amancay, Música e Danzas de Perú. Veñen a continuación os componentes do grupo folclórico Neamunas de Lituania. Pertenecen á cidade de Kaunas, é unha agrupación con un total de 40 persoas, a agrupación original ten 120, celebran neste ano o seu 45 aniversario. Todos son estudiantes na Universidade de Kaunas e unidos están pola afición á música, ao baile e os cantos. Lituania está composta de 4 países, recordannos eles, e o que eles interpretan é unha simbiose, unha conxunción do folclore, das tradicións destes 4 países. Son 4 as danzas que van a interpretar nesta primeira actuación. A primeira é unha danza de saúdo, de presentación, titulada Capuriña, é un sombreiro grande que os identifica. Logo, 2 danzas de salón ou de cidade son Barquiets e Xeiris, e, para rematar, unha danza de campesiña, unha danza chamada Marchou que Yo, na que se simboliza que os rapaces levan o gando a pacer. Así pois, grupo de Lituania, grupo folclórico Neamunas de Kaunas, Lituania.
Puerto La Cruz de Venezuela. Un grupo con 6 anos xa de funcionamento, grupo independente, se ven adscrito á Dirección de Cultura do Estado de Anzoátegui. É a primeira vez que fan xira por España, a primeira vez tamén fora de Venezuela, veñen de actuar na Coruña e agora chegan a Viveiro. A delegación venezolana compóñena un total de 27 personas e os
Venezuela. Estamos na 16ª edición da Mostra Folclórica Internacional que organiza Bágoas da Terra. E isto non só é unha especie de escaparate para que os viveirenses nativos, residentes ou de adopción que poidan apreciar unha mostra de todo o que en folclore acontece polo mundo, ou do máis importante, senón que pode valer tamén, como así é, para exportar o folclore de Viveiro, o folclore de Galicia, o que aquí se rescata e executa para que os países do resto do mundo contacten con el en Viveiro.
xeográficamente falando, que participa nesta mostra. O grupo Ibi Maori das Islas Cook. Foi fundado no 1977. Son, en total, os que veñen a Viveiro, 33 membros, formado por estudiantes e traballadores que representan o estado das Islas Cook. Actuaron en diversos puntos de España, en Italia, en Canadá, en Puerto Rico, en Francia. Todo o seu repertorio é puramente tradicional do folclore do seu país.
representa a Siberia, chegaremos á mitade desta mostra internacional. Todo un mundo de distancia entre as Illas Cook e Siberia, porque quen agora chega son os membros do Ballet de Arte Folclórico Irtych de Omsk, Siberia, Rusia. Irtych responde precisamente ao nome do río que pasa pola cidade de Omsk. É un nome tártaro, xa que esta foi terra tártara. O grupo foi fundado fai 16 anos. Os integrantes son 60 persoas desde os 8 anos hasta persoas de idade relativamente avanzada, especialmente estudiantes e escolares patrocinados polo Concello da cidade de Omsk. En esta zona de Siberia Occidental conviven representantes de moitos povos, rusos, tártaros, kazakos, ucranianos, xudíos e cosacos. Precisamente os que aquí van a actuar son cosacos. Antes formaban parte das tropas zaristas, a maioría viven agora no sur do país, algún deles en Siberia. Verán que os uniformes son moi semellantes aos dun exército, os de soldados. É precisamente o que vamos ver en esta primeira parte, un baile de soldados. Un baile Выходи, братва, гулять, будем пляс плясать и народ завалять.
Mata a primeira parte e inmediatamente despois empeza xa a segunda. Volve de novo o grupo de Oirati de lista da República de Calmiquia. República Calmiquia da CEI. Nesta segunda parte van ofrecer xogo de cabreiros, A paz está chegando e Chicherdi. Especialmente na primeira das intervencións, din que unha das antigas tradicións da República de Calmiquia era que en canto a profesións, os cabreiros era a primeira máis importante, os pais obrigaban os seus fillos a traballar, a levar as cabras ao monte, e entón os fillos, ao volver, logo de ir coas cabras, xogaban e bailaban.
O folclórico Amancai, música e danzas do Perú. De novo actúa ahora Vagoas da Terra. Decíalles eu antes que este festival, esta mostra, tiña dúas importantes funcións: amosar aos vivairenses o folclore do mundo e tamén potenciar o folclore de Viveiro hacia o resto do mundo por lo contacto cos grupos que participan. Hai unha terceira función e é enseñarlle ou amosarlle aos viveirenses o que se fai en Viveiro ao longo do ano. Por lo tanto, esta intervención de Vagoas da Terra vai, como nunca, vai por vostedes. É a actuación Careado de Viveiro para Viveiro.
hacia ti. Deja que te enamore con mi canción. Deja en la playa tu aroma seductor. Y lo dulce de ti yo lo voy a encontrar en el rojo de aquel pichigüey. Deja que te enamore con mi canción. Deja en la playa tu aroma seductor. Y lo dulce de ti yo lo voy a encontrar en el rojo de aquel pichigüey. Y lo dulce de ti yo lo voy a encontrar en el rojo de aquel pichigüey. Anzoátegui es la gloria donde no hay momentos para las quimeras. Anzoátegui es historia por su alma valiente, por su alma guerrera. ¿Quién te puede olvidar, salada Auripalmar, tibio sol de verano? Mi amor te voy a dar porque eres Yanimar, porque eres marillano. Anzoátegui es la gloria donde no hay momentos para las quimeras. Anzoátegui es historia por su alma valiente, por su alma guerrera. ¿Quién te puede olvidar, salada Auripalmar, tibio sol de verano? Mi amor te voy a dar porque eres Yanimar, porque eres marillano. En un vals cadencioso y soñador, ese mar se contagia de emoción. Me convierte en humilde trovador y entregarte un suspiro hecho canción. Se entrelazan las notas al cantar, la orilla en un instante pierde paz y los peces se inquietan al notar un armonioso giro de alcatraz. Tierra de múltiples paisajes, brisa que va bordando a encajes en tus playas que el sol suele besar. La tarde se hace corta para amar en tus playas que el sol suele besar. La tarde se hace corta para amar. En un vals cadencioso y soñador, ese mar se contagia de emoción. Me convierte en humilde trovador y entregarte un suspiro hecho canción. Se entrelazan las notas al cantar, la orilla en un instante pierde paz y los peces se inquietan al notar un armonioso giro de alcatraz. Tierra de múltiples paisajes, brisa que va bordando encajes en tus playas que el sol suele besar. La tarde se hace corta para amar en tus playas que el sol suele besar. La tarde se hace corta para amar. Algo me
el pueblo de Mundo Nuevo que está a punto de morir. Con claveles de pasión. Barrulla la rubia trine del potro más corredor. Yo nací en esta ribera del Arauca vibrador. Soy hermano de la espuma, de las garzas de las rosas y del sol. La viva Diana de la brisa en el palmar, y por eso tengo el alma como el alma primorosa, y por eso tengo el alma como el alma primorosa del cristal, del cristal. Amo, lloro, canto, sueño, con claveles de pasión, con claveles de pasión. Barrulla la rubia trine del potro más corredor. Yo nací en esta ribera del Arauca vibrador. Soy hermano de la espuma, de la garza de las rosas y del sol. Barrulla la rubia trine del potro más corredor. Yo nací en esta ribera del Arauca vibrador. Soy hermano de la espuma, de las garzas de las rosas y del sol. Yo la viva Diana de la brisa en el palmar, y por eso tengo el alma como el alma primorosa, y por eso tengo el alma como el alma primorosa del cristal, del cristal. Amo, lloro, canto, sueño, con claveles de pasión, con claveles de pasión.
A conselleira da Familia entrégalles o agasallo que lles lembrará a xornada de hoxe. Ballet de Viveiro, don César Aja. Provincial de Lugo. Delegado provincial de Presidencia. Entrega yo agasallo, delegado provincial de Cultura, don Antonio Calvo. O alcalde de Ourol, don Guillermo Salgueiro. Entrega yo agasallo, don Óscar Soto, magistrado. Y ahora Navad y Eligio Núñez entreganlle agasallo e ramo de flores a Mari Carmen López Gómez, Mari Carmen Chipe, organizadora.